Esta tarde os operarios ultimaban os derradeiros preparativos para ter todo a punto para unha das visitas máis importantes do ano, a dos Reis Magos. As súas majestades mudaron de plan a última hora polo mal tempo e trasladan a súa recepción ao interior do recinto feiral. O que acordamos foi trasladar, por petición dos Reis Magos, a recepción ao recinto feiral. O recinto feiral é unha instalación moi grande, que ten moitísima capacidade, na que se poden manter unhas condicións de ventilación óptimas, moi boas, como se fose unha carpa aberta. No interior do recinto vaise deseñar un circuito para que a rapazada poida ver os reis e o conxunto das carrozas. Os nenos e as nenas entrarán pola porta do recinto máis próxima á Avenida de Compostela, recorrerán o recinto feiral, no que poderán ver pois, todas as carrozas que acompañan os reis ese día e finalmente, ao final do percorrido, pois, poderán ver os Reis Magos e salirán pola última porta da baixo do recinto feiral. A pesar do mal tempo, o resto da programación da xornada mantense, vai haber animación tanto no exterior como no interior do recinto feiral e tamén nas rúas do centro de Pontevedra. A animación de rúa vai estar no recinto feiral, tamén fora, tamén haber algo de animación dentro e vaise manter animación, grupos de animación polas rúas da cidade, por toda a cidade, bueno, pues tamén para darlle esa animación festiva ao resto da cidade. As portas do recinto feiral para ver os reis estarán abertas entre as 11 e as 2 e pola tarde entre as 4 e as 8.